E aquí están as salas onde se reúnen as comisións parlamentarias. O hemiciclo non podemos ir. Non, agora non. Hai pleno. Pero somos nós só. Podías facer unha excepción, Danielito? Oi, Leria, xa empezamos pedindo. Vale, era unha idea. Josito facíalle moita ilusión. Bueno, pois vides outro día. O Parlamento está sempre aberto a todos os cidadáns. Saben, Louredo, funden os alcaldes. Fundir a fundir eu a ti. Hola, señor subsecretario. Hola. Home, Delmiro, que sorpresa verte por aquí. Hola, que tal? Pois, xa ves, por aquí collendo ideas. Que tal che vai por Louredo? Por Louredo. Ben, moi ben. Como sempre, mirando polas necesidades do pobo soberano. Xa se te vía futuro alá polos comenzos, cando corríamos os dous diante dos grises. Dos grises? Ah, sí, home, sí, que o lembro, sí. Pero non sempre por diante, Pois nada, home, chama algunha vez a ver se quedamos para tomar unha copa. Un día destes. Veña. Pero, alcalde, como non me dixeches que coñecía o seu secretario? Pois porque non me lembraba dele. Pero non coincidiste no colexio, na mili, no partido... Ai, sería no partido. A cona sigo sen lembralo. Veña. Sí. Mira que lle dixen que viñese mexado da casa, pero... Son xos nervios, só. É a emoción de estar aquí. Eu nos primeiros días non daba saído do váter, oiches? Xa. Con que nota aprobaches ti a oposición? Edelmiro Ferreira, contigo non contaba hoxe aquí. Que tal? Ainda lles contaba aos meus fillos as que facíamos de mozos cando corríamos diante dos grises, lembras? Ah, sí, claro, lembro, como non vou lembrar. Carreira para arriba, carreira para baixo. Un tempo inesquecível, cando loitábamos todos por Galiza, pero un tempo teño para tomar un café, toca xuntanza. Sí, da Comisión de Educación e Cultura. Xa tiña que estar reunidos. A ver se vou un día por Louredo. Cando queiras, ali estaremos, Alcalde, desta tampouco me falaches. Xosito, non me lembro. Tampouco te acordas dela? Danielito, seguimos ou... Normal. Tantos como corría diante dos grises, é imposible que te acordes de todos. Pero, mira, en que ano foi? Porque ela é máis nova, non? Alcalde, fala, mo. Pero, alcalde, seguro que non coñeces a Touri. Se o coñecese sabería, non? Coa memoria que te astixas eu. Señor alcalde de Louredo, non me digas que te ascenderon. Ainda non, pero dame tempo. Por días. Eu son Josito Raña, a man dereita do alcalde. E non me diga máis, seguro que se coñecen de cando corrían diante dos grises. Coñecino na festa do cocido anormal. Moito mellor a festa do cocido. Iso sí que é unha carreira de fondo, carallo. A festa da empanada tampouco está mal. Mira, é o que nos falta en Louredo, unha festa gastronómica. Pois, montade ao me será por comidas. Pois sabe o que lle digo? Que pola súa predisposición a colaborar no crecemento cultural da nosa vila... A con Josito, ti queres afundir, meu? Esta xentiña... Alcalde, se devolvemos a mancha cos tapetes, vai nos cavar unha sepultura e metros dentro. Non te entreteño máis, Ata logo e avísademe cando faga de la festa, Alcalde, pídame dicir a este que non se ensinase o hemiciclo, vou por él. Non. Imos ao da xeotermia xa. Ou non vos ensino nada máis. Carallo, co de buña. Sí,